A editorial Xerais acaba de sacar de Moncha Prieto Alma de Barro, relatos da Ribeira Sacra. E unha manchea de relatos curtos. creo que é suficiente con decir o, o, o que di no seu prólogo Basilo Sada, que foi o primeiro catedrático de filoloxía galego-portuguesa na Universidade de Barcelona. E el di que nunca que nunca, que nunca leu un libro cun galego tan puro e tan perfecto, non? e que é unha obra merecente de converterse nun clásico galego, porque, ademais, eses relatos recollen cousas que, digamos, que xa non existen, cousas do pasado, que consideran que, que deberían estar presentes en todas as escolas e, e, sobre todo, na zona da Ribeira Sacra, para que os seus habitantes, os máis pequenos incluso, saiban un pouco como era como era todo antes, así que alma de barro, relatos de Ribeira Sacra, de Moncha Prieto.